O CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar celebrou neste mes de abril a Marcha Azul 2024. Unha actividade coa que buscamos visibilizar e promover a inclusión das persoas con espectro autista en todos os ámbitos da súa vida. Queredes coñecer este proxecto? En que consistiu e como se levou a cabo? Pois prestade moita atención, porque comeza a Marcha Azul. Os alumnos e alumnas de sexto de primaria solicitamos ao Concello de Caldas de Reis que sinalizasen con pictogramas os pasos de peóns que se atopan nos centros escolares para axudar a entender o seu uso e mellorar así a seguridade vial. Así que, mans á obra. Coa axuda da Consellería de Educación, Cultura e Deporte, pintamos os pictogramas coas indicacións necesarias para entender como usar correctamente o paso de peóns. Tamén usamos pictogramas para axudar a identificar as aulas e os espazos educativos do noso centro, facendo da nosa escola un espazo máis accesible e inclusivo para todos e todas. É a actividade máis importante de todas, a Gran Marcha Azul dos Centros Educativos de Caldas de Reis. Todos os centros escolares do noso concello reunímonos nunha gran marcha azul coa que visualizar o noso apoio ás persoas con espectro autista. Unha marcha coa que quixemos pedir máis atención para que as persoas autistas non atopen barreiras que lles poidan dificultar vivir unha vida plena e feliz. Unha gran mancha solidaria que tinguiu o noso concello de azul. Un azul que esperamos que cambie a nosa mirada e faga que as persoas autistas teñan máis doado poder vivir nunha sociedade mellor para todos e todas.